Desde logo, que vida esta. Que traballo é ser pobre, caracho. Todos os días levando cartas dun sitio para outro. Cando a min o que de verdade me gusta é contar historias. Historias de amor, historias de medo. Non sei se vos acordades o que lles pasou outro día a Brais e a Foilán. Eu estaría máis tranquilo se fose un fantasma. O que me dá medo é que sexa un psicópata que nos queira matar. Anda por aquí. E creo que é el. El quen? O meu Pepe. Pepe está morto. Hola, Luisa. Están aí os rapaces? Que raro. Pois non. Pola tarde non viñeron. E pola mañá? É que para min que hoxe non viñeron por aquí. Pois non os vin. Non te preocupes, muller, seguro que han estar ben. Polo bar non foron, e Ana tampouco os viu. Non, na escola seguro que non están. Eso digo cho eu. O vosso cuarto está preparado. Pero que na casa van estar... Os nosos pais van estar preocupados. Que o pensaran antes de vos deixar entrar na fraga. Veña, pro voso cuarto. És tú, meu rei. Está ben. Se tes algo que me dicir, dimo dunha vez. Ah, Pepe! És tú, Pepiño! Así que é daqui? Non o sei. Non sei moi ben de onde son. Dormistes ben? Pepe! Pepiño! Desta vez zoleu. Xa miramos por aí, aquí non está. Pero nalgún sitio teñen que estar. Xa sei que crees que estou tola, pero desde hai uns días sei que anda por aquí. E cando o papagaio entrou pola ventá, souben que era o papá. Que pasa? Por que non nos segue? Pero se foi el que nos abriu a porta. Silvino e Camilo xa foron mirar pola fraga vella e non nos atoparon. Xa, pero non miraron na casa do tolo. E agora tesnos que dicir onde están os pícaros. Brais, o sobrillo de don Alfonso veterinario. E Froilán, o fillo de Luisa do muiñeiro. Veña, Pepiño, dinos onde están, anda. Son sorrites vellos. Eran do meu fillo. E onde está o seu fillo? Morreu. El e a mãe. Afogaron no río. Vou quedar aquí outro pouco. Coñecíalos? Son meus pais. Por favor, baixe a escopeta. Estamos buscando o noso fillo, non o vimos desde onte. Brais! Mamá! Brais, Froilán, ven. Dis que cando un perde un ser querido, ás veces as ganas de volver a estar con esa persoa son tan fortes que perdemos a cabeciña. Deixádevos de parvadas. Non estou tola. Gustaríame que me fixeras un favor. Sí, home, claro. Gustaríame que me dixeras onde vive un veciño co que necesito falar. Pero, mulleriña, como vou crer que un cristián defunto se converta nun papagaio? A ver, como pode ser eso? Explícame. Señor Evaristo, seguro que vostede non se acorda de min. Pero salvou unha vida hai 40 anos. Foi sin querer. Solveite porque crin que era o meu fillo. De algún xeito sí que o son. Papá, Que? se eu morrese, ti deixarías de falar coa xente? Espero non ter que pensar neso. Non hai cousa máis triste para un home que a ver como o seu fillo morre antes que a él. Mi pai é alguén que che dá a vida. Vostede non me deu, pero devolveu-me. Pepe. És tú, Pepiño. Evaristo, vistes? Coñeceu-no e non se pode equivocar porque era o seu mellor amigo. Onde estabas? Onde atopache o meu papagaio? O teu papagaio. Pero se este é o meu Pepe, Evaristo. Puxen yo polo teu home. Como era o único co que falaba. Pepe, és feliz? Está ben podelos ver de cando en vez.
Mágoa que mañá non nos acordemos de nada. Non nos imos acordar de que estivemos con eles. Isto é un soño, Virtudes. Cando despertemos non nos sabemos acordar de nada. Non importa. Mortos que aparecen en soños, fantasmas que non son máis que persoas solitarias, xente que se converte en paxaros. Desde logo, a ver, houbovos moitas cousas raras en Miranda estes días, Pero, tranquiliños, que hoxe vai ser un día do máis normal. Ou non? Porque agora que eu penso, imos ter cousas raras en Miranda, E mesmo un enfermo imaginario. Min madriña que non sei se non marchar de Miranda hoxe xa, Non sei que facer. Xuro vos que non sei que facer co fillo. Tes que ter paciencia, Camilo. Fuco está nunha idade difícil. Ese é todo o que lle pasa. Non lle deas máis voltas. Eu sí que estou nunha idade difícil, non ese preguiceiro. Aí sí que falaches, Camilo. A idade difícil é a nosa. Pero tú tranquilo, xa lles chegará a eles a hora de traballar. Depende. Aí a quen non lle chega nunca. Se o dis por min, estás cagando por fora. Eu estou de baixa. Xa, home, xa. Se hai algo que todo o mundo sabe é que tú estás de baixa. A muralla de Lugo e a túa baixa son o máis famoso da provincia. Que queres que che diga? Tú te la gracia e eu teño desgracia. Non botes soberbias, Emilio. Desgracias as que teñen outros. E logo o meu non é desgracia. Teño un vago desfeito que nin durmo pola noite e vos outros rompedesme a cabeza con que se é Pero desgracia queres ou non. calar un pouco, home. Estábamos falando do meu fillo. Mirad, mandoume a directora do instituto. É que se quere falar contigo. Vas, falas con eles e está. Será cousa do Concello ou da banda, eu que sei. Non, muller, non. Xa me mandaron hai un mes. Pero antes chamaronme por teléfono. É por favor. Hai un mes. E por que non falaches con ela? Porque xa sei o que me queren e non sei que facer. Non teño nin idea de como falar cos fillos. Eles xa son grandes e teñen a súa vida. Tranquilo, Camilo, que non é culpa túa. É que lles morreu a mai, e iso notas. Así a todas ven cabestro. É certo. Os fillos de pais viúvos saen sempre conflictivos. É lóxico. Hai estudios que demostran... Pero queres calar. Deixo a Eladia, deixo. Se cada ten razón. Eu teño que marchar, ata logo. Pero mira que es animal. Como lle dis eso? Non ves que está preocupado? Quen se lle ocorre? Pois precisamente, digo yo para lle quitar culpa. Se non lle morrera a muller, seguro que non tiña eses problemas, ó. Ademais, teñen os ollos tristes. Home, todas as vacas teñen algo tristes os ollos, Vicente. Non tanto, non tanto. Tercer teñen os tristes da bondo, aí doulle razón a Vicente. É como se quedasen sen forzas. E non sei que lles pasa. E comer comen ben, pero non me explico que poden ter. Mire, Vicente, se as vacas seguen comendo e lle seguen dando leite, deberían estar ben. E os ollos? Ao mellor están tristes polo tempo. Deixe pasar uns diñas e xa verá como mellora. Polo tempo. Como vai estar triste unha vaca polo tempo? O tempo si que tolea a ela. Ten moito que aprender, Vicente, que lle queres? Eu fago o que podo, pero... Ala, veña, ata outro día. Ata logo, Silvina. Preocupacións. Aquí non vos hai máis que preocupacións. Vicente anda preocupado polas vacas, Camilo anda preocupado polo fillo...
Pero hai unha persoa en Miranda que aínda anda moito máis preocupado que eles. Leva días que nin dorme, nin come, nin vive, porque o seu xa non é vivir nin é nada. E non é por unha vaca, nin tampouco por un fillo. É por algo moito máis difícil de explicar. Ai, ó, está a peniña velo, Ala, aquí tedes. Ela día. Pidinchu café. Entón, que pasa? Roque non o toma? Como que Roque? Tú ves a Roque? Home, está ben a pregunta. Pois mira, non. A verdade é que non o vexo. Pois se non o ves, por que pensas que vai vir? Pois polo mesmo que tampouco o vexo outras veces e polo visto sí que toma café. Pois hoxe non vai vir. E logo, cambiou de bar. Vai ao metralla. Calao, como imos cambiar de bar? Fai 30 anos que tomamos o café aquí. E logo que pasa? Tiña algo que facer? Non. Xa sei. Botou moza. Que vai botar ese vello? Entón, que pasa, Servando? Onde está Roque? Roque... Roque está moi enfermo. Por Deus, que desgracia. Estou algo preocupada por el. É un dos rapaces máis intelixentes da clase e aínda así... É que non se interesa por nada. Aí está. Vexo que polo menos vostede o entende. Non crea. Cada día entendo menos a vida de Fuco. Perdoe que lle faga esta pregunta. A mãe de Fuco morreu, non? Hai 7 anos. Pero aos rapaces nunca lles faltou de nada, E non cree que lle fala de cartos. Falolle dun fogar. Vai a pensar que... Por favor, eu non quería dicir eso. Só que se cadra que teríamos que facer un esforzo entre todos para axudalo. Está no tempo no que os rapaces non saben moi ben por onde tirar. E é importante que escolle un camiño axeitado. E que quere que lle faga eu? Pois que fale con el. A verdade, non sei moi ben que lle dicir. Pero ten razón. Teño que falar con el. Polo menos vou intentar. Que pasa? Meu pai, hoxe toca bronca. Vaya, tío, sinto. Ei, Fuco, ti non tiñas un amigo na fábrica de Estrada de Lugo? Tiña, pero marchou. E non morrería contaminado? Marchou para Londres, porque íamos recontaminado. Dis que da fábrica esa saen camións con residuos radioactivos. Ti sí que é radioactivo. Estásme empezando a afectar. Ui, que simpatiquiño. Que che dixeron? Nada, non queren colaborar. Mamá, ponme un vaso de auga. Que, Servando? Queres que repasemos esa barba? Non estou para gastos, Marisa. Invita a casa, home. Acabo con Manolo e xa podes pasar. Non. Hoxe non. Recines. Ten enfermo na casa e ten que marchar. E logo? Roque, que está a morrer, o pobre. Ahora, teño que marchar. Xa é tarde. Ata logo. Ata logo, Inés. Ata logo, Servando. E dalle recordos a Roque. Gracias, Emilio. Estás ben, Servando? Sí. Non é nada. Ai! Servando! Ai! Servando! Servando! Pero que che pasa, home? Ai, que susto! Ai, que nos quedabas aquí. Cuidado. Que susto. Non é nada. Xa pasou. Xa pasou. Só foi un mareo ou así. Pois así non podes marchar. Marisa, trae un vaso de auga. Solta a camisa, Tens que mirar a tensión, Servando. Es para non dormir. Se me deito un pouco, xa está. Pois tes que dormir, Servando, tes que dormir. É que pola noite non se para de queixar. Quere auga, doille aquí, doille alá. E levo 3 días sen dormir sono. Toma. Esa auga, de onde é? É da traída. Quere la mineral?
Non quero nada. O que quero é ver a Roque aquí. No bar, como sempre. Gracias. Ata despois. Ata despois. Isto vai a peor. Tes razón. O do amigo invisible ten un pase, pero vistes como miraba para a auga. Nin que estivese tolo. E arre que as vacas tiñan que ter agua. Agora chámame por teléfono todos os días desde hai unha semana. E dis que non tiña nada. Pois é raro, eh? Vicente Souto sabe o que fai, leva 50 anos criando vacas. Así que... Xo sei, pero eu non lles vin nada. Antón, tes que me botar unha mão. Hola, Lisa. Ah, hola. Hola. Esta é a Carmela, a veterinaria da que che falei. E esta é Lisa, precisamente... A veterinaria? Pois andaba buscando. Acabo de chegar a casa e temos 20 vacas intoxicadas. Que? Espera un momentiño, Lisa. É que me estaba contando Isto é Carmela... urxente, Antón. Eu non digo que non seña urxente, pero souber o que me estaba Antón, contando... home, eso non era nada. O deste rapaz Alisa é unha urxencia. E o de Vicente non a ser nada. Que Vicente? Vicente Souto. Meteuselle na cabeza que ten as vacas enfermas. Pero eu non lles atopei nada. Veña, vamos ver esas vacas onde están. Pois na granxa do Souto. Levan 50 anos ali. Non me digas que... Lisa Souto, a filla de Vicente Souto, é desde hoxe outra das túas amigas. Estiven falando con Ana. Así que, non sabía que forades tan amigos. Pois, amiga túa sí que parece. Preocúpase bastante por ti. Porque quere, eu non lle pedí nada. Mira, Foucault, eu xa sei que non falamos moito, pero... Polo visto, tes que mellorar moito nos estudios. A mí non me interesa o instituto. Xa. E que che interesa, se se pode saber? A miña vida. Hai máis cousas fora do instituto. Pois non deberá haber tantas. O único que tes que facer agora é estudiar. E despois xa terás tempo para esa vida túa da que tanto falas. Oído. Mira, Foucault, eu o único que quero é... Xa está, home. Oído, entendes? Non me tens que repetir as cousas. A min non me fales así, oiches? Oído, dísllelo ás túas amigas, a min non. Claro. E outra cousa, tes que estudiar e punto. E ata que estudies e teñes unha responsabilidade, acabouse ese grupo de merda que tes. Oído? Podo marchar? Podes. Sinto, rapaz, pero... non o sei facer mellor. O que se leva agora é o do delito ecolóxico. Xa, pero traballa de coñecemento do medio. Pois por eso. Non se pode coñecer o medio se está contaminado. O que molaba era facer un traballo sobre a contaminación. Boas, rapaces. Ah, boa, Servando. Non se vos ocorre beber desa auga, eh? E logo? Non se pode beber. Por que? Está contaminada. Non, mira. Bueno, gracias, Servando. De nada, home. E a seguir ben. Podíamos facer un traballo sobre o taladrado, só. Así sí que somos unha potencia. Sí, ó. Fuco, atende a noticia, xa verás. Temos unha actuación o sábado nun pub de Cospeito. Cospeito, a tope! O paraíso do rock and roll! Por algo se empeza, non? Eu non podo ir. Por qué? Porque non podo ir. Pero se van pagar e todo. Pois podedes quedar ca miña parte. Hasta logo. Como ia saber eu que era a filla?
Vaya cagada, mamá. O que non entendo é o das vacas. Vai! A este neno hai que lle baixar o volume, Imposible. Non hai nada que entender coas vacas, Alfonso. Non teñen nada. De verdade que non teñen nada. Bos días. Bos días. Sobre os ladros de vacas, ainda quedan algúns, Ladróns de vacas. Si, un traballo para ciencias. Que non sabemos a que facelo. Veña, apurade que é tarde. Vai, tío. Nos imos sós. É porque non pode ir vea con vosotros. Por nada, porque temos que pensalo do traballo e non queremos tipas ao redor. Vale, vale. Por min perfecto. Adeus. Hasta logo. Se queredes, conto vos algo de veterinaria para o traballo. É que buscábamos algo emocionante. Ai, xa, emocionante. Sí. Algúnha aventura, un crimen, un tremor da terra. De eso non temos en Miranda. Ai, iso nunca se sabe. Hai que poñerse a investigar e aparece de todo. Pois investigade, pero de camiño á escola. Veña, que é tarde. Bo. Viches? Tes un sobrinho investigador. Igual que tú, cando eras unha pícara. Xa. Díxenche que onte vin a Vicente. E que che dixo? Carmela, cando el di que teñen algo. Sí, sei, no. El coñece moi ben as súas vacas. Pero neste caso mireinas a fondo e non lles atopei nada. Carmela, temos un problema. Bueno, vai ben talo tú. Que pasou? Queres falar dunha vez? Unha das vacas de Vicente. Unha moula grande, bastante bella, que tiña os cornos revirados. Silvino, que ten a vaca? Morreu pola noite. Apareceu morta totalmente intoxicada. Eu xa vira que tiña algo nos ollos, tiña a mirada así como a perdida. E mira que yo avisei a Vicente e a doutora, pero a mí pouco caso se me fai e despois pasa o que pasa. Bos días, Vicente. Bos días. Colleime aí as botas, Silvino. Xa parece o teu criado, Carmela. Bos días, Vicente. Queríamos ver a vaca, se pode ser. Mellor que corro aire, non vos parece? Como que... Déixeme ver a vaca, veña. Mire, eu non teño nada contra vostede. Así que deixa as cousas como están e non remexa máis na merda. Eu o que quero é axudarse. Morreu esa vaca foi en parte culpa miña. Eu non lle dei visto nada. Xa, pensou que eran imaginacións miñas, non? Sinto, de veras que o sinto. Pois con eso chega. E agora marchade antes de que veña Lisa. E onde vai? Foi con Antón a pastoriza. Van buscar outro veterinario. Quere mirar ben a vaca, non vai a ser que as outras teñan o mesmo. Vicente, por favor, déixeme polo menos ver as outras un momento. Veña, home, por favor. Ti crees que Roque, o primo de Servando, é un espírito? Eu creo que non existe. O que pasa é que Servando está tolo. Poden ser as dúas cousas. Pode estar tolo e o outro ser un espírito. E se facemos o traballo sobre os fantasmas e esas andrómenas? Va, non, eso está pasado de moda. Hai que volver aos camións da fábrica. Dis que traen merda e as descargan no monte. Somos da fábrica! Pois veña! Que faz? Que vou facer? Correr para non perdelos! E a escola? Non imos ir á escola! Estamos investigando, burro, que máis escola quere? Está... No, pois a mirada seguen a tendo algo fodida, eso está claro. Xa, xa. Vostede non lles ve nada, non é? Home, pois... A verdade é que... non. Teríalles que facer análises e probas, pero así de boas a primeiras, comen, beben e dan leite. Non lles vexo nada, non.
sei. A ver cando cheguen as análises. Ten que ser unha infección. Aí ven alguén. Que fai vostede aquí? Vin onde teu pai ver se podía axudar. Xa axudou abondo, non lle parece? Son cousas que pasan, muller. Xa pediu perdón. Tampouco hai que ser rancorosa. Pois non tiña por qué, Silvino. Cada un é como é. Xa lles dixen que vai vir outro veterinario ver as vacas. Alguén con menos xeito para psicoloxía e máis aguante para escoitar a xente. Veña, veña, tampouco hai que poñerse así. O importante é ver o que teñen as vacas e mirar de mañalo, non? Por suposto. En fin, sorte para todos. Alá, Vicente. Ai, que dixo, Lisa? Que carallo dixo de psicoloxía? Vamos, anda, vamos. Sería unha mentira piadosa, desas que non son pecado nin nada, Servando. Mirade, a ver hai no que levar ao médico. Ou que o veña ver el. Non sei, non vai querer vir. Xa o estou vendo. Di que non se pode mover da casa. Pois telo que convencer. Hoxe en día, sen médico xa non se anda ninguén. A non ser que coñezas tan ben o corpo... Emilio, hai favor. Mira, Servando, a Roque gusta o dominó, non? Mais co caldo. E Miranda, quen é xogador dos vos? Don Amador, o cura. Pois tú dille que Amador quere xogar unha partida con el, que está invitado pola casa ao campeonato do mundo, ou algo así. Ah, para que veñan ganado. Claro, e cando estea aquí, aparece o médico e punto, xa está. O médico é ese noviño do centro de saúde, non? E que máis dá? Un médico é un médico. Pode que veña. Se lle digo eso do dominó, vou no intentar. Xa verás como convences, viña. Vou no intentar. Tú disimula, que non note nada. Hasta logo. Hasta logo, meu pobreño. A ver, se hai sorte. Hola. Hola, nena. Falaches co médico? Sí, pero non lle contei nada. E por qué? Non sabedes como é. Parece o fillo aquel do notario. Non sabía como lle dicilo do curmao invisible de Servando. Non dei. O fillo do notario aquel tan repugnante. Sí, pois esta é peor aínda. Se lle chego a contar a historia de Roque, mándanos á merda a todos. Pois non sei por qué. O que hai que falar. Hai que explicar que ten que facer que mira a Roque para mirar a Servando. E que é o que que está me mal. contas? Cóntallo a él. Ao final ven ás 4. Díxenlle que tiñamos unha urxencia para esa hora. E como convenciches? Levantando un chisco a saia. Ave María Purísima. Moi ben, neniña. E na saída da misa tocades algo lixeiro. Unha cousa popular e bonita para animar a xente. Ya non sei, non é a primeira vez, non? É que este non vai ser un concerto normal, vai ser o primeiro. Primeiro? Sí, estiven pensando que temos que facer un concerto todos os domingos. Pero todos. Brau e inverno. Xa, pareceme ben. Oi, Ramiro, como lle vai a min? Que mingos? O teu fillo, quen vai ser? Supoño que ben, xa sabes como son os pícaros. O problema é que xa non me acorda como son. Que che pasa, Camilo? Eu que sei, que desde que lles morreu a mai non sei que merda lles pasa. Non teño nin idea do que fan na vida. Home, xa sabes, é algo normal. Ter un pícaro para velo medrar como quen ve, non sei, unha película, pareceche normal? Home, non. Díxome a directora do instituto que non lle vai nada ben nos estudios e que tiña que falar con el. E falaches? Sí, para escarallalo máis aínda. Proibinlle tocar no grupo ese con min. Mira, se queres falo con mingos para que tampouco toque. Tú crees que vai servir de algo? Home, por probar. Non creo que vos teña que dar máis explicacións. Non vou tocar e punto. Non podes marchar sin dicir nada. Ah, non, mira se podo. O sábado non vou tocar. Valeche? E o sábado que ven? Non sei. É polo teu pai, non? Que pasa con meu pai? Que non quere que sigas coa música. Dixéchesmo tú. Mira, o que pasa é que polo de agora non quero caralladas. Vale, pois deixámolo por sábado que ven. Non pasa nada, non? Exacto, tampouco pasa nada. Todo é por culpa do pai. E máis tú dero con Castrón. Hai que facer algo, non nos poden foder o grupo porque sí. E que imos facer? Falar co alcalde? Ai, que chistiño. Non, hai que pensar algo. Algo que lle mola a Camilo. Ah, carallo.
Xa sei. Vai ver, vai. Xa sabía eu que non íamos atopar nada. Mira que cho dixen. Que me dixeches, os escuches tú que non quixo ir á escola para investigar? Non mo recordes. Cando saiba a miña nai, mátame. Se polo menos atopáramos o camión. Isto é unha parvada. Non hai camión, nin contaminación, nin nada. Somos parvos. Que sei que seguimos en traballo. Eu sei que teño traballo. Aturar a bronca da miña nai por non ir á escola. Que mala cara ten. De non dormir, é da preocupación. Este home había que internalo. Que, Servando? Non home, Roque. E o pobre home non vive desde que Roque enfermou. Pobre Servando. A ver que di o médico. Se di algo, porque cando saiba que ten que auscultar un home invisible... Se leva algo de tempo mirando a estar feito isto. Boas. Hola. E tú, despón hai un café. Cortado. Non vería o médico por aí. Non, diolo a rede de min. Aos médicos non nos quero ver en pintura. É que... Vai vir ver a Servando. Non sei se che contei. O importante é contarlo con xeito, a modo, con boas palabras. Polo menos que non nos toma a nosotros por tolos. Boas tardes. Boas. Boas tardes, Hola. Chamarme para unha urxencia. Sí, mire, fago favor. É que nosotros temos aquí... Por aquí, veña. Quero presentarlle a Roque. Doutor, isto non é o que parece, Que di, Silvino? Tú cala, Marisa, déxame a mí. Se me permite, quero lle presentar a Servando. Este que está aquí é Roque, que é un vello amigo de todos nosotros, do cura don Amador, de don Alfonso Veterinario e de todos nós. Hai uns días que non anda lo moi católico, pensamos que ben o podía mirar. A ver. Ou non? Que non? Que ti que che manda abrir a boca? Aló, que querías? Se quedastes todos calados como a parvos, carallo. E agora, gracias a ti, quedamos todos como a tolos. Pois tú dirás o que queiras, Marisa, pero eu prefiro quedar como a tolo e non como a parvo. A ver, Ai, que xeño! Xa vale por hoxe. Eu teño que marchar. Non tocamos outra. Veña, tía. Non, deixámelo por outro día, vale? Bueno, como queiras. Logo. Hola, Fuco. Que tal, Bea? Ves de metralla? Sí. Estivemos dando unha volta a lenta ese que tanto che gusta. Está moi ben ese tema. Sí, e vai saindo. Hoxe quedou bastante ben. Alégrome por vosotros. Por nós. Que che pasa, Fuco? Vou deixar o grupo. Pero que dis, tío? Se o grupo es ti. Non, xa non. Meu pai ten razón.
Non fago nada e vai sendo hora de que espere. Dixeche a tu irmá? Non, non llo dixen a ninguén. Tu é a primeira en sabelo. E por qué? Por que que? Por que me veñeches dicir a min? Non vin. Eu estaba aquí e apareciche tú. Xa. E nada de ver a tele. Pero, mamá... Nin de videoconsola. Estás castigado. Que fixo? Onte non foi á escola. Estaba investigando. O anxo de Charlie. Ti cala, palurdo. Brais. Non entendedes nada. Voume. Que temos que entender? Ai, a mí non me mires. Eu sou unha palurda. Adeus. Hasta logo. Non dormín en toda a noite. Eu tampouco, non creas. Non se che ocorre nada. Non. Unha vaca non morre así como así. Ten que haber algo grave. É que non vin nunca nada parecido. Non sei se me das lástima ou me das envexa. Bótalo de menos. O traballo, quero dicir. Non pegar ollo porque me morren as vacas dos veciños. Non. Do barullo que tes ti contado, non boto nada de menos. Xa, claro. Desta quedamos sin él. Non sei por que vos fixen caso. Porque non lle fixo nada ben erguerse. Veña, home, non digas eso. Xa verás como Sande calquera día aparece por aí, ó. Tú miras ben cando entras. A ver se vai estar nunha mesa e non o ves. Camilo, non digas parvadas, ó. E ves aí onde queda o pobre. O que tes que facer, Servandiña, é mirar tamén pola túa saúde. Non vai a ser que enfermes tú tamén. Eu estou ben. Pois non o parece. Tes mala cara. Bueno, eu vou á escola de música. Cóllate, Servando. Camilo, vai tocar a banda o domingo. Sí, así que xa o sabes. E dille a Roque que veña a botar unha peciño. Hasta logo. Hasta logo. Hasta logo. Don Amador. Dime. Estaba pensando eu... Se cadra, se é hora de vir visitar a Roque. Xa sabe. Xa sei o qué? Que teño que saber? O do sacramento. A extrema unción. É que está moi mal, don Amador. Xúrille que está moi mal. Os sacramentos son sagrados, Servando. E que ten que ver que sexan sagrados? Tú cala, Lareto. E non bote la lingua a pacer. E é moi tarde. Teño que marchar. Se vexo que empeora, don Amador, vouno buscar, Sí, home, sí, pero non sei se che servirei de moito. Vai. Nada, home, nada. Fai como vexes. Hasta logo. Que quere que lle diga? Eu non lle vexo a relación. Que máis terá que os sacramentos sexan sagrados, ou? Claro, que relación nin que debo cornudo. Non se lle imparten os sacramentos a un home invisible. Hai unha imposibilidade manifesta. E se non, que? Dime tú, listo. Onde os poño a Roque se non sei... non lle vexo o corpo? Que pasou? Nada, muller. O de Servando, que vai haber que mirar por él. E logo? Aquí o católico, apostólico e romano que lle negou a extremaunción ao moribundo. Por la Virxe Santísima, don Amador. Ai, mi madriña. Pero que faría eu para que me castigaran cunha parroquia como esta? Hola, mochiño. E os outros? Marcharon. Como que marcharon? E logo non sabían que habían saído. Pois por eso marcharon. Como? E non lle fixen caso porque miña nai está aí fora e non me deixaría ir con eles. E onde foron? Non sei. Creo que me tralla. E tú sabes por que marcharon? Por que vai ser? Porque fixeche Sánchez Fuco. Polo que lle fixen a Fuco. Xa. E tú, se non é pola túa mai, tamén marchabas con eles, non? Home, claro.
Hola, Servando. Que tal, Roque? Mal. Non dá mellorado. A auga desta fonte nunca foi boa. Ninguén vivía dela. E sabedes por qué? Por qué? Porque ven alá arriba. E a auga pasa por baixo do antigo vertedoiro. E sabedes que máis? Que unha cousa é que sexa mala e outra que mate xente. Pero se non matou a ninguén. Polo de agora. E unha cousa máis. Agora xa non hai vertedoiro. É que? Pois que a auga teria que vir boa. Baixa do monte. Non teria por que estar contaminada. Pero claro, van os dos camións Que eses. camións? Os da fábrica da estrada de Lugo. Levan 3 semanas descargando cisternas por riba da Fraga Bella. Onte falei cun dos condutores e conteillo do Roque. Non me entendeu. Virou para min como se eu estivese tolo. Deixa que o collamos nosotros. Así que a Fraga Bella. A nós vai nos facer caso, Servando. Prometo. Veña, vamos. E gracias, Servando. Sempre dan as gracias. Que cumpridiños son. Así dá gusto. Non o tiñades que facer. Isto non é cousa vosa. Claro que é. Se non nos dixen ter grupo, tampouco eles van ter banda. E mira, estamos todos aquí. É para presionar Fuco. Xa verás como ao final se amaña todo. A min gusta a banda. E nosotros tamén, home. Pero é por dalles na cabeza. Xa, se cadra tedes razón. Se lles pica, que rañen. Metralla, bichos a Fuco. Ali o tes, co resto da banda. Xa os vexo. Que? Que pasou co ensaio? Non imos tocar máis na banda. Por qué? Cousas nosas. Non metas os demais no asunto, Fuco. Isto é cousa entre nosotros dous. Non nos meteu el, Tú foi cousa cala! nosa. Espera que yo diga a teu pai. Non nos obrigarás a tocar na túa banda, non? Non. E non é a miña banda, é a banda de todos. Tanto ten. Non imos tocar máis na banda esa do carallo, sexa de quen sexa. Estades facendo o parvo, Fuco, e tú sabes que teño razón. Non estabas a facer o que debías no instituto, e díxencho. Eu xa che dixen que non me importaba o instituto. Tes unha vida, Fuco, só unha vida. Esta. E tes que aproveitala. Eu tamén fui un músico, sabes? Sí, pero eu son mellor. E non vou estar tocando na pachanga toda a vida. Sí, claro. Todos tivemos os nosos soños, Fuco. Pois déxeme ter os meus, vale? Non chos quero quitar, pero tes que aprender a ser un home. E non un pícaro rabudo e con teimas que non veñen ao caso. Vale, como queiras. Mañá ás 12 actuación na praza. Xa o sabedes. Isto vai de mal en peor. Pobre Fuco. Non te preocupes tanto por Fuco. De ir tocar o domingo, nada. Que toque el, se quere. Tu crees que é boa idea? Mira que túa mai, Xa, pero tamén é veterinaria. Pode facer análises e todo eso. Xa, pero tamén é unha mai. Tu por eso non te metes, Bo, total, se estou castigado. Ademais, temos tamén a Servando. Sí, vai a prova. O máis tolo de Miranda está da nosa parte. Tolo ou non é un vello. E os vellos sempre se lles ten respeto. Eso sí. Pois veña, vamos. Que lles dixo o outro veterinario? Pois non están seguros, pero pensan que de alguna maneira a vaca que morreu estaba intoxicada. Intoxicada. Se me deixaran miralas. Eu intentei falar con Lisa, pero non quere saber nada de ti. Merda. Hola, mamá. Temos que falar. A ver, dime. Xo descubrimos. Sabemos lo que está contaminando o camión cisterna. Que camión? A investigación. É certo, que me lo diga Servando. Se o di Servando. Que é o que di Servando? Que a auga do Fonte do Can está envenenada. Quérenos matar a todos. Cada día, camións e camións van descargar a Fraga Bella. Na Fraga Bella? Antón, déixame falar a Non, mí espera. A auga da Fonte do Can sai da Fraga Bella. E esa auga... Que? Da fonte sai o rego para as fincas de Vicente. E tú crees que as vacas? As vacas. Que vacas? Suso, chama ao Servicio de Vigilancia Forestal e dilles que saen para a Fonte do Can. Sí, que é para coller unhas mostras de auga. Unhos verquidos contaminantes. Pois claro que é un delito, Susiño.
Segundo relatou o propio xerente da cooperativa agraria, os verquidos ilegais localizáronse despois da denuncia de 2 rapaces que andaban a elaborar un traballo escolar. E non di os nosos nomes? Se foi Antón que non fixo todo. Non, Antón non fixo nada. É certo que o descubrimos nós. Ten razón, Bea. Foron ele e Froilán. Starsky e Hutch. Que son eses? Bueno, eu teño que marchar. Hoxe toca a banda na praza, non? Non vai haber concerto. Como que non? Se a min onte Camilo díxome que sí. Ti faime caso a min. Se hai concerto é de milagre. Díxemo ler a mí. Temos que ir antes das 12. Non vai a ser que non nos collamos na casa. Se cadra Vicente quería ata Miranda. Xa. Dixen a Silvino que estivese aquí ás 10. E xa son e media. O Souto van levar unha sorpresa, xa verás. Espero que non lles pareza mal. É o menos que podo facer. Ese é Silvino. Veña, vamos. Hasta logo, Brais. Pórtate ben. Fenómeno. Dous rapaces que andaban a elaborar un traballo escolar. Xornalismo de investigación. O que son é unha panda de murmuradoras. Atentos que xa ven. Así se fai. Un par de viñiños. Ui, un viño, non sei. Veña, Servando, un día é un día. Ademais, verse de que Roque xa non ten nada. Mira que boa cara ten. Tenao. Moitas gracias pola vosa preocupación. Un brinde pola xente de Miranda. Pola xente de Miranda. É por Roque. Camilo. Mira. Vaya día, Vai ser un concerto dos vós. Se tú dis... Aquí tiven boa idea. Todos os domingos un concerto. Inverno e verao. Isto sí que é sacar de partido a unha banda. E ademais, sabes quen vai pagar? Quen? Patrocinadores. Xa te explicarei. Vou vender participacións simbólicas da banda, como en América. Os pasodobres pagos un taller mecánico, as muiñeiras os dos bares, e así todo. Que che parece? Pois... non sei. Pero que che pasa? Segues agobiado polo dos pícaros. Deixa os rapaces en paz, home. Ese é o malo, que creo que me deixaron eles a min en paz. E a ti tamén. Creo que deixaron a banda. Pero que dices? Eso, os rapaces. Tiña que estar aquí Fuca, mas os rapaces non viñeron. Pero contame, sabes que non era un rapace. A ver, por que non? Sabe que queres que lle faga? Non sei. Pero como se che ocorre, muller? Non o tiñas que facer. Quería o facer. E pedirlle desculpas. Todo mundo fai algo así algunha vez, pero non o tiñas que facer. Aquí a tes, Vicente, non lle poñerás pega, É preciosa. Non che vou querer, Carmela. Por favor. Esta sí que ten os ollos limpos, Transparentes. Eu vexolle todo nos ollos, todo. E eu? Pero aí a licenciada non mo cree, Vicente. Que sí, home, que sí. Elisa, ven ver isto. Isto? Un regalo destes amigos. Non tiñas por qué. Ademais, creo que foi un dos teus fillos o que descubriu o da auga, non? Algo así. Pois dalle as gracias da miña parte. Que guapa vas, Lisa. Onde é hoxe a festa? Na praza. Se queres vir con nosotros. Estou esperando por Antón, gracias. Ah. E que vai tocar a banda. Creo que non. Como? Creo que se suspendeu ou algo así. En fin, nosotros marchamos. Ata outra. Silvino! Veña. Perden o tempo. Non van tocar.
Pois eu creo que sí, díxome o Camilo. Pois eu digoche que non. Mira, aí vai Antón. Vestidiño de domingo. Se non queres ir andando, mellor non preguntes. Preguntar? Dios me libre. Bea, vas da praza? Sí, e vai a bronca lle está metendo teu pai a Camilo. Pois que se amole. Sí, hoxe, como non canten eles, dame que non vai haber música. Estaban discutindo. Sí, eu non sei como vai acabar isto. Era o que queríamos, non? Metelos nun problema. Sí, pero diante de todo o mundo na saída da misa manda truco. Ochiños rapaces que isto ainda vai acabar en guerra. Pois ala, quedaronse en banda. E aínda nos van ter que contratar a nós. Cala dunha vez, mana. Non lle vexo a gracia. E a ti que che pasa? Facémolo por ti, Fuco? Non lle quería dar na cabeza a teu pai? Pois xa está. Vaya pau vai levar. Meu pai non ten culpa de nada. Vai pagar ele e toda a culpa é miña. Veña, vamos. Estades xordos. Veña, arreando, vamos. Que lle pasa a este? Eu que sei que mos calle picou. É Túzaro Repobla, pero ten un corazón de ouro. Xa sei. Xa falarei o co que me toca. Xa verás, meu fillo. Será traitor. Deixo o rapaz, ó. A culpa tive eu por abrir a boca demais. Agora o que importa é disimular para que non me inflúa no político. Vaya, para non cagala. Por que non falas tú coa xente e lles dis que hoxe non vai haber concerto? Pero tú que dis? Xusto o contrario, sabes? Tú aí e dislle a xente que non vai haber concerto de banda por problemas técnicos, eu que sei. Isto é completamente alleo ao Concello, entendes? Xa. Hola, Alfonso. Hola. Hola. Que Esther, que tal? Oh, Manuel. Hola. Ben, un momentiño, por favor, pódenme prestar un pouco de atención. O concerto da Banda Municipal de Miranda vaise retrasar un pouco. Pois ide apurando, que temos que tomar o vermú. Quería dicir que probablemente se vai a retrasar un pouco máis. En fin, que... A banda chega á praza tocando. Unha idea do Concello, está ben, verdad? Non entendo por que Carmela dixo que hoxe non ia tocar a banda. Tamén eu teño que preguntar 4 cousas cando a vexen, sí. Aí ven tua mai. Non dicías que hoxe non ia haber concerto? Díxenche que ia facer falta un milagre. De sobra en Miranda e Amador. Cala, blasfemo. Escoita a banda. O caso é que eu quedei de parva. Por que dixese? Nada, nada. Por certo, mamá, podías arreglar un pouco para vir ver a banda. Mira a rapaza que veu con Antón. Esa sí que é elegante. Non sei que lle pasa hoxe, pero mellor non lle preguntar, digo xo eu. Ai, ai, Marisa, ata logo. Ata logo. Hola, Marisa. Ah. Que tal, ó? E bailamos. Mais ou menos foise amañando todo. Servando segue igual que cando era un pícaro, listísimo, dase conta das cousas antes que a ninguén. Camilo e Fuco, ademais de familia, sempre serán amigos. E Carmela, non sei, hai algo que non me cadra. Carmela é máis lisa, a filla de Vicente, e... non sei, e digo eu que Antón terá algo que ver no asunto. Pero, en fin, que se amañen, que é cousa deles. Que nosotros estamos para ver, non? Pois xa veremos como remata o asunto.